Bueno, moi bo día e moitas grazas por vir hoxe, que sabemos que hai moitas actividades e sobre todo por estar diante dun tema que dentro do BNG consideramos moi importante, que é o tema sanitario. Hai exactamente un ano levábamos a Bruxelas o grupo de enfermeiras eventuais en Loita para que presentaran unha denuncia sobre o tema da precariedade laboral nos Sergas ali na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo en Bruxelas. Pois ben, un ano despois sabemos que a Comisión Europea, en resposta a esa Comisión de Peticións da Eurocámara, está investigando se existe unha vulneración de normativa comunitaria pola utilización de servizos de sucesivos contratos temporais no sector sanitario. A Comisión Europea investiga aos Sergas por precariedade laboral. Que esa Comisión de Peticións do Parlamento Europeo, e aquí temos a denuncia na que confirman que se está abrindo unha investigación contra os Sergas e contra o sistema sanitario español en xeral, que recoñeza a existencia de abusos na contratación pública que realiza os Sergas, supón un forte tirón de orellas ao Goberno e a xestión do modelo do señor Feijóo por incumplir a normativa comunitaria neste sentido da contratación laboral no sector sanitario. Esta investigación sobre os abusos na contratación dos Sergas é posible porque levamos ali a Bruxelas ao colectivo Enfermeiras Eventuais en Loita para elas as primeiras palabras polo seu tesón, pola súa loita e sobre todo pola súa perseverancia por ter un sistema sanitario decente e digno e ademais non precario. Ese colectivo de enfermeiras e enfermeiras entregaronlle á vicepresidenta da Comisión de Peticións do Parlamento Europeo, a eurodeputada letona Tatiana Chanoca, ben coñecida en Galiza polo informe das rías galegas, non? Unha abundante documentación sobre a precariedade laboral que existe nos Sergas, sobre todo polo uso de fraude de lei en casos escandalosos de sucesivos contratos de duración determinada para cubrir servizos permanentes. Máis de 200 contratos en moitos casos en enfermeiras que foron denunciados na prensa xa continuadamente, non? Pero ademais non é só iso. Acabamos de saber hoxe mesmo a resposta da Comisión de Emprego da Eurocámara, que aquí está, e na que lle di a esa Comisión de Peticións do Parlamento Europeo en consulta, porque a Comisión de Peticións pediulle un parecer á Comisión de Emprego, e di que constata que o uso da contratación temporal para cubrir necesidades permanentes supón un abuso e vulnera a normativa comunitaria. Dito en palabras da presidenta da Comisión de Emprego do Parlamento Europeo, a verdade é que, en palabras do BNG, a traducción sería: Feijóo vulnera a normativa europea porque fai abuso dos contratos temporais no sector sanitario. En concreto, esta abusiva utilización dos contratos temporais incumple a cláusula 5 do Acordo Marco sobre Traballo de Duración Determinada, do anexo da Directiva 1999-70, así como a resolución do Parlamento Europeo de maio de 2018 sobre precariedade laboral. E esa investigación sobre incumplimento das autoridades sanitarias do Estado e dos Sergas foi, ademais, ratificada no 2019 e na reciente sentencia do Tribunal de Xustiza Europeo en marzo de 2020 polo propio Tribunal de Xustiza Europeo, que di que para unha enfermeira, enfermeiro ou traballador do sector sanitario que sofre este abuso de contratos de duración determinada no sector público deben transformarse en contratos indefinidos. O propio Tribunal de Xustiza xa falou. Polo tanto, en Galiza estáse producindo un fraude de lei repetido. A presidenta da Comisión de Emprego do Parlamento Europeo e tamén esa resposta que dá tan contundente a Comisión Europea fala da terrible situación que viven as enfermeiras e enfermeiros que están sufrindo neste tempo de pandemia unhas condicións laborais que xa eran de por sí abusivas, pero ademais agora están en niveis de risco inimaginables, en cansanzo excesivo e nunha situación de extenuación, e para elas menos aplausos, máis recursos e mellores contratos. E é por iso que nós
Cando levamos a este colectivo de enfermeiras eventuais en loita a Bruselas, era para denunciar estes abusos, para denunciar esta precariedade laboral, era para pedir que houvese un pronunciamento urxente por parte da Comisión Europea nun caso que vulnera a normativa comunitaria. Estas comunicacións que sabemos hoxe, porque estáse celebrando nestes momentos a Comisión de Peticións e acaba de recibir a Comisión de Peticións esa resposta da Comisión de Emprego, é, francamente, a mostra de que as nosas denuncias para levar a Bruxelas un caso como da precariedade laboral existente no sistema sanitario galego, despois de todo o que se leva tamén denunciado no Parlamento galego, teñen un fundamento sólido, como todos os temas que levamos a Eurocámara e sabeno ben, pois, por exemplo, as víctimas do Albia. Por iso, quero novamente agradecer a confianza das enfermeiras eventuais en loita, por ter confiado en nós, no BNG, por ter vido a Bruxelas da nosa man para presentar esta denuncia, unha denuncia que vai ter un percorrido porque irán a comparecer no futuro e porque a Comisión Europea está investigando o caso. E quero rematar cun dato que creo que é fundamental, que é que no Estado español, según datos da OMS, hai 5,3 enfermeiras por cada 1000 habitantes. A media europea é de 8,8 e no caso de Galiza a situación vese moi agravada polo envellecemento da poboación, pola reducción dos servizos sanitarios en determinadas zonas, como estamos vendo, no? Coa atención primaria, pero tamén polas difíciles condicións de precariedade que teñen as enfermeiras e os enfermeiros e o sector sanitario en xeral, que fai que moitas delas emigraran a outros países europeos, non? Ademais, nunha resposta que me deu a propia Comisión Europea no 2019, decía que a Comisión Europea é consciente do rápido envellecemento da poboación galega e do aumento da discapacidade e tamén da dependencia e as enfermedades crónicas que supoñen un reto para a prestación de asistencia sanitaria. E neste caso, o que fixo o goberno do señor Feijóo é consolidar e agravar a temporalidade dos contratos das enfermeiras e enfermeiros, o que supón un agravamento do sector sanitario. E agora é a Comisión Europea, nada máis e nada menos, que está investigando o goberno do señor Feijóo e os Sergas para denunciar esta precariedade laboral. E nós imos estar ata o final nesa denuncia de temporalidade excesiva que ataca ao sistema sanitario máis en tempos de pandemia, no que vemos que están extenuadas e con este camiño aberto que nos dá razón e que humildemente pois poñémonos a disposición dos colectivos sanitarios en Galiza con outras accións que virán para que se cumpla a lei. Non pedimos nada máis que iso, que se cumpla a lei, que os contratos precarios se transformen en contratos indefinidos e que este sistema sanitario pois resposte ás necesidades da sociedade galega. Calquera cuestión, calquera pregunta, un pouco máis de aclaración do tema, o que consideredes. A investigación por parte da Comisión Europea, cando comentou, porque se dicía que debe era a resposta da Comisión de Emprego. Sí, a comisión, a denuncia foi admisible a fins de abril. Nos presentámola con enfermeiras en loita no mes de decembro, exactamente o 11 e o 12 de decembro, hai prácticamente un ano. A Comisión de Peticións da Eurocámara declara admisible a denuncia no mes de abril e logo trasladadaselle ao Executivo, que é a Comisión Europea, que é a que está investigando. E a resposta é exactamente do 12 de outubro. O que pasa é que trasladou ya a Comisión de Peticións oficialmente aínda esta semana, non? É do 12 de outubro e na conclusión, pois, di que a Comisión está investigando se existen medidas suficientes para evitar os abusos derivados do recurso sucesivo a contratos ou relacións laborais determinadas na Administración Pública Española, incluídas as medidas aplicables aos traballadores e traballadoras do sector sanitario. Como a nosa denuncia é centrada nos Sergas, porque en Galiza as competencias sanitarias son do servizo dos Sergas e do Goberno galego, é evidente que este é unha resposta contundente contra a precariedade laboral dos Sergas. Seguramente as enfermeiras vayan a comparecer, pero ainda non hai data. Mañán, en principio, sí.
No, que elas van a emitir mañán unha comunicación sobre este tema, porque hoxe é cando esta denuncia é oficial, porque é cando a Comisión de Emprego lle traslada á Comisión de Peticións esta resposta, a denuncia de Pablo Taboada Eiras en nome de enfermeiras eventuais en Loita, máis outras 5 persoas, pois que no que fala de que este tipo de contratos para cubrir necesidades estables con contratos de duración determinada constitúe unha violación, non? E, polo tanto, esta é a resposta que chega hoxe á Comisión de Peticións, e o que si acabamos de saber é que as enfermeiras eventuais en Loita van comparecer na Comisión de Peticións no futuro, probablemente principios de ano, pero anunciaremos xa o día, e por suposto ali estaremos con elas, se pode presencialmente, se non de forma virtual, pero como parte denunciante van a ter que comparecer diante da Comisión de Peticións e coa Comisión Europea en presencia para que dé contas, e ademais nun contexto no que esa situación de contratación laboral de duración determinada viuse agravado agora na pandemia. Ademais, vai haber datos a maiores desa precariedade, non? Co cal o caso aínda non se tratou oficialmente para que elas comparezan, pero ten un longo percorrido e interesante percorrido, porque ademais hai xa sentencias do Tribunal de Xustiza das comunidades, non? Si tedes algunha aclaración máis ou... Bueno, pois entón deixámolo aquí. Como este tema ademais vai ter percorrido, porque seguramente principios de ano con esa comparecencia na Comisión de Peticións, e aparte que pode chegar un momento que se abra un procedimento de investigación, pero iso vamos a velo, non? Entón, seguiremos falando de enfermeiras eventuais en Loita, do sistema sanitario e da desgraciada precariedade, e para elas tamén despedir con azos e con forza.